Así que isto é Galicia. Carambas. Húmido. Calling Earth. Reply, please. Synthetic humans. Tranquilos. Eu sei como tratar con eles. Vimos en son de paz. Temos que salvar a cultura deste planeta antes de que aconteza a primeira mega extinción da galaxia noroeste. Imos enfrontar perigos que nin sequera vos imaginades. Becaria Percebes chamando a nave. Estuvo atrapada nun extraño cubículo terrícola. ¡Es que facelo! Se non o logramos, Galicia, a súa historia, as súas tradicións, as súas movidas, todo, vaya, desaparecerán na eternidade do espazo-tempo. Como vaguas na chuvia? Iso.